Durante media hora aproximadamente, entre as 12 e as 12:30 desta mañá, na estrada C305, ao longo de todo o seu tramo urbano, dende a praza do Concello ata a rotonda da estación de autobuses, na Covecha, os coches deixaron o seu protagonismo ás persoas. A rúa foi tomada por centos de veciños, mostraban a súa indignación pola decisión do Comité Clínico de manter ao municipio no nivel máximo de restriccións, a pesar de que a incidencia acumulada a día de hoxe está moi por debaixo dese nivel. Eu penso que está ben que fagamos isto, polo que xa mencionei antes tamén, que é perxudicial tanto para a hostelería como para toda a población e para os traballadores tanto dos comercios locais como en xeral. Así que está ben que nos manifestemos porque realmente non estamos en nivel máximo por todos os datos que temos. Non se entende os números porque a cifra marcaron 500. Este pobo en ningún momento chegou a 500, pois entonces é unha forma de reivindicarse de que, polo menos, pois nivel máximo, sí, pero non peche perimetral, porque isto é unha ruína para todos os negocios e para o pobo xeral. A convocatoria partiu do propio Concello de Hostalería local, que seguen sen entender a postura do Comité Clínico. Agradecer a toda a ciudadanía do Concello que estén demostrando ese apoio aos sectores máis afectados, pero que realmente cada un deles, cada unha destas persoas que vemos aquí e as que non poden estar, síntense afectadas, síntense que non teñen a liberdade de, como pobo, sobrevivir a nivel económico e sobrevivir a nivel de, pois, incluso de outras maneiras, non? Psicolóxico. Este castigo xa dura demasiado nunha situación sanitaria cambiante e cambiante a favor. A esa mesma hora, a corporación celebraba tamén un pleno extraordinario e urxente, no que os 4 grupos con representación municipal aprobaban por unanimidade unha iniciativa na que, entre outros acordos, se solicitaba ao Comité Clínico a revisar e suavizar as actuais medidas de restricción no municipio, algo que dende o Concello confían en que se produza. Pois nos animamos, e a forza da pobra que se faga sentir no Comité Clínico, na Consellería de Sanidade, de que este castigo xa non é necesario nestes momentos. Sabemos que un gromo novo pode volver en calquer momento, pois que volvan a aplicar. Hai que ter máis agilidade na toma de decisións. Se non se reúne o subcomité clínico este venres, temos que esperar o martes, podemos chegar a unha situación realmente esperpéntica na vila de Vañinclán, na que estaríamos a niveles moi baixos, se sigue esta evolución favorable, e seguiríamos en nivel de restricción máxima. A protesta tamén foi acompañada dunha recollida de sinaturas para entregarllas ao Comité Clínico, cun texto reivindicativo sobre a situación actual do sector da hostalería e outros negocios afectados polo peche, os que se lles presenta un futuro cheo de incertezas.